bodas, comuniones, bautizos, embarazo, sesiones personalizadas, fotografía de producto, vídeo para empresa, vídeo turístico, vídeo para web. Pinancho.com, fotografía y vídeo enchantada. VNG de Taboada celebra este sábado 28 de febrero unha asemblea aberta no Salón de Actos da Casa da Cultura. Será ás 4:30 da tarde e dende Formación Nacionalista pretenden tratar diversos asuntos de interese municipal de cara ás vindeiras eleccións. Os problemas co abastecemento de auga e a nova estación de tratamento de auga potable, así como o incremento do custo dos servizos municipais ou cuestións relacionadas cos montes veciñais en Mancomún ou o Plan Xeral de Ordenamento Municipal.